Moi boa tarde, amigas e amigos, delegacións convidadas, militantes, persoas que hoxe nos acompañades. Agradezo a todo o mundo a vosa presenza aquí e moito obrigado tamén, Sami, por este magnífico presente. Con orgullo solidario. Compañeiros e compañeiras, camaradas, portavoz nacional do BNG, compañeira Ana, moi boa tarde. Permitidme que comece esta intervención por onde finalicei nesta mañá a apertura deste congreso. No próximo Día da Patria, no próximo 25 de xullo, faránse exactamente 60 anos da fundación da Unión do Pobo Galego. Apareceu no noso partido en 1964, significou a recuperación do nacionalismo organizado con vontade de actuar políticamente, aliás, desde unha perspectiva popular e de esquerda decididamente marxista e de orientación antiimperialista, profundando nunha liña que o propio Castelao tiña marcado con anterioridade e con claridade no seu Sempre en Galiza. Este, como todos os proxectos políticos serios que xorden da necesidade do pobo, sempre foi un proxecto colectivo. Mas é evidente que 6 décadas agranda esa dimensión colectiva. Estamos a falar de xeracións de militantes que contribuíron a este fermoso proxecto nun momento ou noutro. Algúns toda a vida, algúns deles a vida toda, e moitos e moitas estades hoxe aquí, e creo que é de xustiza recoñecer cun forte aplauso décadas de entregas. Lembramos tamén os que xa non nos poden acompañar, os que deron a vida por esta causa, como Moncho Reboiras. Achamos e acharemos sempre en falta o noso presidente Bautista Álvarez. Permitidme que simbolice especialmente este recoñecimento ás persoas que nos deixaron desde o último congreso, ás persoas que xa non poden acompañarnos, nunha militante exemplar que sempre tiña a gala enfatizar que ela era unha militante do partido, que ela era unha militante da Unión do Pobo Galego, a nosa inesquecível camarada Saleta. A toda esa nova militancia que se incorpora ao noso partido, especialmente os mozos e mozas que fan parte da Unión da Mocidade Galega, coa enerxía e o entusiasmo que os caracteriza, que non só garante continuidade para o noso partido e para o nacionalismo, senón un futuro brillante para a Galiza. Sede, benvidos. Discute que o nacionalismo de hoxe non sería posible sen a existencia da UPG, sen o esforzo por reorganizar a actividade política nacionalista en tempos difíciles, por llevar a introducción social e unha dimensión popular, por orientalo para posicións de esquerda e antiimperialistas.
mas tamén por a lucidez de fomentar a autoorganización popular en todos os ámbitos en que foi posible e impulsar un sindicalismo nacionalista e de clase que hoxe recoñecemos con orgullo co nome de Confederación Intersindical Galega como a primeira forza sindical da Galiza que de impulsar quer en 1975 a Asamblea Nacional Popular Galega, quer en 1982 o Bloque Nacionalista Galego, frentes amplas que fosen capaces de agrupar sectores e posicións ideolóxicas diferentes que concordasen na defensa do dereito da autodeterminación e da soberanía da Galiza. Ninguén nega a entrega, o traballo incansável, generoso, tantas veces sacrificado de xeracións de militantes que deron o mellor de si a causa dunha Galiza libre socialista e que continúan a dalo, si, até moitos dos nosos adversarios recoñecen os imprescindibles contributos do pegar ao nacionalismo e a Galiza contemporánea. E diso podemos e debemos estar e sentirnos legitimamente orgullosos, mas non nos pode levar a perdernos nunha autocomplacencia que sería estéril. Somos un partido comunista e patriótico que leva décadas loitando pola independencia nacional da Galiza e polo socialismo no noso país. Temos detrás unha historia referencial, mas do que se trata é de ollar para a frente e decidir o que debemos facer para chegarmos a ese objetivo aínda non alcanzado, porque nós, como castelaos, só deixaremos de loitar por a liberdade da Galiza cando a conquistamos. Por tanto, a pesar de conmemorarnos hoxe este 60 aniversario, este non é un congreso autorreferencial, non. Se estamos aquí é para analizarnos con o maior rigor posible a Galiza e o mundo en que nos toca vivir e actuar políticamente, pondo o máximo esforzo en acertar nas propostas e nas alternativas a desenvolver nos próximos anos. Estamos aquí porque nun mundo cada vez máis desigual, deshumano e injusto, na era do capitalismo depredador, é máis necesario do que nunca a existencia de forzas políticas que cuestionen o modo de produción capitalista e aposten decididamente por unha sociedade nova e diferente a camiño do socialismo. E o que extrañamos é precisamente que neste mundo de voracidade capitalista, polo menos no contexto europeo, e non esquecemos que a pesar da propaganda persistente o mundo é, felizmente, moito máis grande e diverso, asistamos a unha esquerda cada vez máis desarmada ideolóxicamente que se contenta con xestionar reformas do capitalismo en vez de impugnalo decididamente, posibilitando que se abran paso modelos, por certo, cada vez máis autoritarios e antipopulares. Estamos aquí porque nun mundo marcado pola crecente agresividade do imperialismo en decadencia que hostiliza os povos soberanos e que patrocina unha escalada belicista que dificulta a vida dos traballadores e traballadoras e pon en risco a paz mundial, son máis precisas do que nunca forzas coherentemente antiimperialistas. E tamén aquí non deixa de asombrar que outras forzas, por caso a esquerda española, que hai apenas unhas décadas se opuñan a OTAN, agora a bendigan ou a justifiquen, mesmo coloquen como modelo progresista os Estados Unidos de Biden, precisamente nun momento en que de forma absolutamente irresponsable están a xogar co futuro e coa vida dos povos e das clases populares para tentar salvar os seus ilegítimos intereses xeoestratégicos. E sobre todo, estamos aquí porque nunha Galiza cada vez máis dependente, expoliada, empobrecida polas políticas que padece, víctima dun proceso programado de desnacionalización que afecta a nosa lingua, a nosa cultura e a nosa propia existencia como povo, é absolutamente necesario un nacionalismo cada vez máis forte e capaz de avanzar e de se situar en posición de disputar a hegemonía política o españolismo como paso previo e imprescindible
para verificar o obxectivo final da soberanía. A ese proceso de consolidación, de reforzamento do nacionalismo, quere contribuir, como sempre fixemos, a Unión do Pobo Galego e a súa militancia, ombro con ombro, con toda a militancia nacionalista. Queremos facelo coas nosas propostas e análises desta perspectiva de clase sempre necesaria, porque os traballadores e traballadoras, as clases populares, somos a maioría social deste país, e coa firmeza política e ideolóxica sempre precisa tamén para manter o rumbo, especialmente nos momentos máis complexos. Con humildade, con cordialidade, mas tamén con absoluta honestidade, estamos dispostos e dispostas a dar os debates necesarios para acertarnos colectivamente coas liñas de acción máis adecuadas para que o nacionalismo continue avanzando. Lembraba na apertura do Congreso que o nacionalismo se acha nun bom momento, nun proceso de crecemento organizativo e de aumento de apoio electoral, ao que tamén facía agora referencia a nosa portavoz nacional, Ana Pontón. Un proceso de aumento do apoio electoral que o levou a grandes resultados en diferentes procesos e ao mellor resultado da súa historia nunhas eleccións galegas. É o triunfo da constancia e da firmeza política e ideolóxica. E temos que sabelo e temos que dicilo así. Porque houbo quen en 2012 puxo en cuestión que o nacionalismo galego fose capaz de avanzar por si propio e optou por vías alleas que acabaron por se demostrar falladas, a pesar de ser descaradamente imposadas a base de marketing e publicidade sistémica. Nós confiamos sempre, sempre no noso povo e nas propias forzas. Nós, ao pegar que como a inmensa maioría da militancia do BNG reafirmamos o principio e a práctica da autoorganización e sempre tivemos claro que este é o único camiño posible para alcanzarmos o noso objetivo. Non só teorizamos sobre a necesidade imprescindible da autoorganización para avanzar a independencia na nosa nación, temos inúmeras demostracións empíricas na propia Galiza e mundo fora, ao longo da historia, sobre algo que o Celso Emilio nacionalista sentenciou de maneira sinxela en bela expresión poética. Nunca virá de fora remedio ou esperanza. Sabémolo ben e non o esquecemos ni o esqueceremos nunca. Non foi, de verdade, o primeiro poeta a afirmar a evidencia de que os galegos e galegas só podemos confiar en nós propios e para podernos segurar, para podernos agarrar o futuro nas nosas mans. Como nestes días tiven ocasión de reler textos do noso admirado Francisco Rodríguez sobre a non menos admirada poeta nacional, permitídeme recordar que hai xa máis de 160 anos, após negar con valente e insólita rotundidade naquela altura a españolidade da Galiza, lembrade, pobre Galiza, non debes chamarte nunca española. Rosalía afirmou, naide porque te levantes, xa larga a man bondadosa. Alguén chegou a pensar realmente que a man bondadosa podía ser a dunha esquerda española que coa boca pequena defende o dereito da autodeterminación en canto traballa os 365 días do ano contra él, reforzando o marco xurídico político que oprime o noso povo. Curiosamente, Rosalía xa intuía que non. Galiza, ti vives no mundo soba. Só o povo salva o povo. Só os galegos e galegas podemos dar un futuro diferente ao noso país.
isto, alguén pode pensar, xa non hai dúbidas, polo menos no campo do nacionalismo, por fortuna, sobre esta cuestión. Mas a verdade é que a nosa obriga é dirixírmonos non apenas aos e ás nacionalistas, senón ao conxunto do pobo galego, aos traballadores e traballadoras, para trasladar as análises que facemos da realidade do noso país e as saídas que se queremos que foren con xustiza social e liberdade nacional só poden vir da man do nacionalismo. Que hoxe o movimento nacionalista se acha no seu mellor momento político, sindical e electoral para alén da lógica satisfacción, formúlanos novos desafíos e responsabilidades, especialmente como actuar para consolidar o terreno gañado e a partir de aí producir novos avances. É fundamental acertar nisto. E sabemos que non hai fórmulas máxicas, mas tamén estamos convencidos e convencidas de que do debate e as decisións colectivas sairán as mellores propostas e, como decía, nos queremos contribuir para iso. Temos escoitado que sen bons resultados electorais é difícil organizar máis xente no BNG e é absolutamente certo. Mas enganarase quen fique só niso, porque tamén é verdade, e con certeza absolutamente, totalmente relevante, que sin unha organización cada vez máis grande, máis sólida, implicada no traballo social e político ao longo e largo do país, é imposible que unha organización como o BNG, que vai contracorrente, que non goza do beneplácito mediático, poida conseguir bons resultados electorais e, sobre todo, poida sostelos no tempo que é realmente unha das chaves do noso futuro. Desde a nosa perspectiva, como sinalaba esta mañá, na apertura do Congreso, o camiño é alargar a conciencia nacional, mantendo con firmeza o discurso nacionalista que nos trouxo até aquí, aumentar a organización e a militancia políticamente activa, consolidar unha base municipal máis ampla e sólida, reforzar a autoorganización do pobo galego, prestando especial atención a aqueles ámbitos en que estamos máis fracos, activando a mobilización popular e os conflitos que existen no noso país e perfeccionando as sinerxías do traballo social co traballo institucional. Por iso, eu quero facer un apelo a toda a militancia do noso partido. Na nosa lingua, por fortuna, distinguimos entre os verbos ser e estar. É magnífico, claro, e ademais sabemos que nem sempre é fácil estar na unión do pobo galego. Mas o que realmente necesitamos é ser de pegar, quer dicir, sermos militantes activos e consecuentes ali onde cada unha de nós nos toque traballar. Non entendades que con isto estou dicindo que quen leva toda unha vida de entrega, de sacrificada militancia, e como decíamos aquí hai moitos e honrosos exemplos que nunca nos cansaremos de recoñecer, non teña dereito a un certo relaxamento e a un merecido descanso. Mas sempre hai cousas que se poden facer, e algunhas teñen a ver precisamente coa capacidade de convicción que dá a autoridade derivada dunha longa entregada trayectoria militante. Pero, en todo caso, estaba pensando máis na militancia ainda nova, entre a que me incluo, evidentemente, que podemos e debemos facer máis e mellor. Estou pensando tamén en todas as xeracións de mozos e mozas, novos e novas militantes que se incorporan á unión da mocidade galega coa convicción de que nas súas mans está construir un país novo, unha república de Galiza libre e soberana. E estou pensando tamén nas persoas que sen serdes aínda militantes os estades aquí, porque vos interesa coñecer as análisis e propostas do noso partido e porque vedes con simpatía o noso traballo. A vos quero pedirvos que leades o paso, porque esta é unha causa nobre e xusta en que todas as mans
todas as cabezas e todos os corazóns son absolutamente necesarios. Como todas e todos nós somos militantes do BNG, podemos e debemos aplicar o mesmo criterio. Do que se trata é de ser do BNG, é ser militante activo e permanente da causa da Galiza. Este país viviu numerosas situacións conflictivas en que sempre o nacionalismo estivo presente, activo, liderando e levando moitos casos o noso povo á vitoria. Diso estamos orgullosos e orgullosas. E hoxe a situación da Galiza non é menos conflictiva que no pasado, infelizmente, todo o contrario. Vivimos auténticas ofensivas contra os intereses populares e, como sempre, é preciso enfrontar con decisión. E aí está, e aí estará sempre o nacionalismo, e aí está, e aí estará sempre o noso partido. Sexa o espolio eólico na terra e no mar, sexa Altri, sexa Ence, sexa a mina de Touro, sexa Alcoa, sexa Imitex, sexa nas ambulancias en loita, sexa a pesca, sexa o sector agrogandeiro, sexa o feminismo, a loita contra a contra a homofobia, a transfobia, por a igualdade real, sexa a defensa da lingua, do emprego para a nosa mocidade e os salarios e pensións dignas. Podemos estar, como decía, legítimamente orgullosos e orgullosas da militancia da Unión do Pobo Galego, do conxunto da militancia nacionalista que está sempre presente nos conflitos, acompañando, organizando, liderando cando é preciso, dando alternativas e conseguindo dobregar o poder en non poucas ocasións. E hai que sabelo e hai que lembralo, porque se o fixemos unha e outra vez, tamén podemos facelo no futuro. Mirade, hoxe a gran aposta do poder contra os intereses populares é Altri. Como nos anos 70 foi a central nuclear de Xove. Puro colonialismo. Dixemos non Xove nuclear e con movilización, con loita, con determinación política impedimos a construcción dunha central nuclear. Dicimos Altri non e tende a certeza de que con movilización, con loita, con determinación tamén imos impedir a construcción da máis peligrosa o nacionalismo, o pobo galego ten a garantía de se defender e mesmo de triunfar para conseguir un país diferente. Mas tamén, coa nosa posición firmemente antiimperialista, contribuímos para construir un mundo mellor, en paz, en liberdade e con respeto para a soberanía de todos os povos. A nosa fraterna conciencia internacionalista sempre estivo e está cos povos que loitan pola súa liberdade. Sempre estivo e está, por exemplo, co povo do Sáhara Occidental, de novo en guerra pola súa liberdade. O noso corazón está especialmente co povo palestino, diante do xenocidio, do masacre criminal que está a perpetrar o sionismo en Gaza, mas tamén na Cisjordania. Mais unha vez reclamamos parar o masacre, condenar os criminosos e acabar dunha vez por todas coa apartheid e ocupación colonial de Palestina. Do río ao mar, Palestina, camaradas, amigas e amigos, este congreso foi só un alto no camiño para retomar forzas
para recoller ideas e propostas de futuro. Mañá estaremos de novo na rúa e na loita. E non descansaremos até facer realidade o objetivo que nos trouxe até aquí, a independencia nacional da nosa patria e a construción do socialismo na Galiza. Viva a Unión do Pobo Galego, viva o Bloque Nacionalista Galego,